Orao de salvación para nenos. Ola, amigos. Imos descubrir unha oración especial que nos conecta con Xesús. A oración comeza recoñecendo que todos somos pecadores. É normal. Despois cremos que Xesús morreu por nós na cruz para que poidamos ser salvados. Pedimos a Xesús que nos perdoe os pecados. É un momento especial. Abrimos os nosos corazóns a Xesús, deixando entrar e encher as nosas vidas de amor. Recibimos a Xesús como o noso Señor e Salvador. É unha gran decisión. Agradecemos a Xesús por perdoar os nosos pecados e darnos vida eterna. Deixemos de dar grazas. Tempo de alegría e esperanza. A oración de salvación une a todos como amigos de Xesús. Que bonito. Lembremos, amigos, que podemos falar con Xesús cando queiramos. Escóitanos. A oración é a chave para acceder a unha amizade especial con El. Con fe e confianza, sempre podemos acudir a Xesús e falar con El. Compartimos oracións cos amigos e falamos xuntos sobre Xesús. Podemos aprender sobre El lendo historias e relatos bíblicos. Nunca é demasiado cedo para coñecer o amor e a bondade de Xesús nas nosas vidas. Cada un de nós pode ser parte desta bonita historia de salvación. Ao aceptar a Xesús, unímonos a unha grande familia. Ensínanos a ser amables e a coidar uns aos outros, como El fai por nós. A oración de salvación é un regalo fermoso, cheo de esperanza e luz. Non esquezas orar e abrir o teu corazón a Xesús diariamente. A oración de salvación inicia unha incrível aventura con Xesús. Podemos mostrar o noso amor por El de diversas formas, como a arte. Compartir boas novas sobre Xesús é parte da nosa alegría. Como amigos, compartimos o que aprendemos e crecemos xuntos no amor de Xesús. A comunidade de fe é un lugar onde podemos apoiarnos mutuamente. Lembra, Xesús sempre está conosco. Nunca estamos sós. A vida con Xesús é unha emocionante aventura chea de alegría e diversión. Podemos sempre falar con El, en calquera momento e en calquera lugar. Así que cando remates, non esquezas que Xesús sempre te ama e se preocupa por ti. Grazas por estar conosco. Vémonos pronto, amigos. Adeus. A oración de salvación. Señor Xesús, reconócese pecador. Creo que morrestes por min na cruz para que puidese ser salvado. Neste momento, pídoche que me perdoes todos os meus pecados. Abro o meu corazón a ti. Ven ao meu corazón, Xesús. Recíbocho como o meu Señor e Salvador. Grazas, Xesús, por perdonar os meus pecados e darme vida eterna. En nome de Xesús, amén. Historias da Biblia, ensinanzas e parábolas de Xesús, ven e escoita as palabras faladas de Xesús en Spoken Words of Jesus con